Grazas, presidente. Bo día a todas. Por favor, por favor. Silencio. Non se falen desde escanos dun lado a outro. Se queren falar, falen fora. Pero silencio. Dun lado e do outro. Pero tamén neste lado, Tamén neste lado. Vale, perfecto. Vamos a levar o debate ben. Veña, adiante, señora Martínez. Bueno, levemos o debate ben. Eu quero empezar a miña intervención dándolle os parabéns a AGE pola excelente análise que fai na súa parte expositiva de todo o acontecido ao redor do novo hospital de Vigo. Unha exposición rigurosa dos feitos, dende a súa concepción como hospital público ata a súa conversión nun hospital privado, carente de servicios esenciais, cunha elevada precariedade laboral e a privatización dos servicios non sanitarios. Unha detallada exposición sobre a legalidade vulnerada na actuación da Xunta en relación coa fórmula de concesión administrativa e as normas de contratación establecidas polo Banco Europeo de Investimentos. Pouco máis queda que decir despois de ler a parte expositiva desta proposición non de lei. Podería repetir cada unha das razóns expostas na súa intervención polo señor Beiras, pero non aportaría nada ao debate. O que sí queda demostrado é que a Xunta de Núñez Feijó actuou en contra dos intereses da poboación da área sanitaria de Vigo, condenando a cidade máis poboada de Galiza a depender dun hospital privado como Povisa, dun hospital privado co personal sanitario público como Álvaro Cunqueiro e dun hospital público que esmorece en investimentos como é o Mesueiro. No modelo de financiamento elexido pola Xunta para o novo hospital de Vigo está a orixe dos problemas. É un sistema público-privado con outro disfraz, pero similar ao de Esperanza Aguirre en Madrid. Vigo pode converterse no modelo para o resto de Galiza. Por iso, os concellos de área sanitaria aprobaron mocións en contra dos recortes do modelo de privatización sanitaria do novo hospital e pedindo un acceso en condicións de igualdade para toda a cidadanía. Porque hoxe o Hospital de Vigo non é accesible para toda a cidadanía. Hai moitísimas persoas da área sanitaria que teñen a súa atención sanitaria no Álvaro Cunqueiro e que teñen auténticas dificultades, sobre todo as persoas dependentes. É un escándalo o que está pasando na área sanitaria de Vigo. É o abandono total da dependencia, é o abandono total da xente que non vive no centro de Vigo. E, mentres tanto, a área sanitaria de Vigo está a padecer unha precariedade asistencial sin precedentes, falta de profesionais, aumento das listas de espera cirúrxicas, cirurxías aplazadas, anuladas, pacientes que son sacados da porta do quirófano, do antequirófano, e volven para a planta sin poder ser atendidos. Alarmas que chaman a desaloxear o hospital pola noite sin que ocurra nada. Probas radiolóxicas que non se fan e se anulan. Un auténtico desastre hospitalario. O único hospital público de Vigo, o Mesueiro, abandonado. Hubo outro día unha concentración para rodear o hospital público do Mesueiro. Un hospital que esmorece, un hospital que vai a quedar sin actividade prácticamente, porque para aí vai a ir xeriatría, medicina interna, é dicir, toda a hospitalización clínica, esa que non dá grandes titulares, esa que non consta en ningún lado, a que padecen en silencio milleiros de persoas. Pero claro, moitas delas son ancias, moitas delas son VIH, moitas delas son dependentes, e ese persoal non dá fama, non dá categoría ao hospital. Lo importante é a cirurxía plástica, as cirurxías non invasivas, as tecnoloxías, pero esas enfermedades que non teñen esa repercusión social están desatendidas. Por lo tanto, creemos que a cidadanía de Vigo e de toda a súa área sanitaria deixou moi claro o 3 de setembro nunha manifestación en Vigo o seu rexeitamento a este modelo, reclamando un hospital público de verdad que o Álvaro Cunqueiro sea público, que se fiscalicen, como di a iniciativa, os actos que se fixeron polo Consello de Contas, como así asistimos, exiximos todos os grupos o Consello de Contas, todos os grupos da oposición. Vigo necesita un hospital público, reclama un hospital público.
Xa foi unha locura ese macrohospital. É imposible traballar nese macrohospital. Os traballadores e traballadoras queixanse de que teñen que facer quilómetros. Non son capaces de atender as reclamacións urxentes dos pacientes porque todo queda lonxe. A falta de material é evidente. Polo tanto, é un auténtico escándalo en canto a condicións laborais, precariedade laboral absoluta. Privatizaron os servicios que non eran sanitarios porque... Señor Tellado, por favor, estou rematando, xa me queda pouco tempo. Oi, silencio, eu só lle escoito a vostede. Si non, eu podía decir que algo faría, pero bueno. No, no. En concreto, si fixeron algo, e o que fixeron foi condenar a cidade de Vigo a un hospital privado, con pouco persoal, con persoal privatizado, con empresas que os hiper explotan, inda que parece que o Partido Popular non lle interesa en absoluto, está moito máis pendiente do que se comenta na oposición que dos problemas do hospital de Vigo. Gracias, señores do Partido Popular, felicidades polo gran negocio que fixeron, acaban de condenar vostedes con este hospital a Galiza a unha débeda que non se merecía, pero eu espero que nos xulgados vostedes acaben por pagar esta indecencia que acaban de cometer coa Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galicia.